Sobre os atentados de Francia e as súas reaccións, falou esta mañá Xosé Manuel Beiras no Parlamento. O líder de AGE sorprendeu que outras mortes non causen a mesma conmoción. E puxo como exemplos afectados pola hepatite C. Morren 12 personas cada día. En dous días, casi o dobre dos mortos na traxedia de París do outro día. Pero non se conmociona nin Europa, nin o Estado español. E non lle dan as medicinas. Matan máis xente. Eles, los que mataron en París, estes bárbaros.